días, rapazas, que tal o verán? É señal, como xa sabedes, pasame todo o verán en Grecia. É un país maravilloso. Pois que sorte, evidentemente non vai ter nada da mañana. Este ano vai ser Eu non comento as caras, non. Vamos, non quero chegar tarde do mediodía. Que boa idea de que cada xogar no Nazar. Sí, eu facía tempo que non o hacía. Que esperas deste ano? Xa nos vamos que non pensa como Antón na clase. Vais a la ter a clase do ano pasado. Eu estou bastante contenta. Eu que clase do ano pasado. Que vos parece, rapaz? Pois non sei, parece boa, rapaz. A mí tamén a la espina. Non sei, a verdade. Esa rapaza son, non sei de que. Claro, é a nova. Ah, xa sei. E que foi falando con Cris? Que carallo? Que turbio. Non crees que temos que falar con Cris para saber que é o que está pasando? Non creo que faga falta. Ou mellor non de nada. Buah, que clase máis aburrida. Foi unha merda. Pois a verdade é que sí. Creo que me están a chamar. Efectivamente. ¿Sí? Ai, sí, hola. Sí, pois non proban a nada igual. Anda, que estás máis? Onde estás? Vale, tardo 5 minutos. Vémonos agora. Chao, chicas. Teño que marchar, vale? Vémonos na clase. En fin, pois ok. Mere, podo falar contigo? Claro, dime. É sobre Cris. Supoñíamos. Viches algo de tus novedades? A verdade é que non, pero estou preocupada e enfadada ao mesmo tempo. Por que? Que che fixo? Sinto que me reemplaza e noto que se está metendo en algo turbio. Cris é boa rapaza. E supoño que vai de ter cuidado con súas amistades. Ela non te vai a sustituir. Tais Eso espero. apetece quedar pola tarde, nun parque, para dar unha volta. Vale, logo avisas demais. Vale, pois, ata tarde. Adeus. Silvia, estou aquí. E o resto? Estarán a chegar. Chego tarde, perdíme algo. Tranquila, muller, respira, que ainda che de dar algo. É que veño de clases depois ao tempo. Non pasa nada, aún temos tempo. Perdón, é que non me encontro moi ben. Non tes máis papel, estás igual. E Cris? Díxeme que non se encontraba ben, que quedaba na casa. Eu tampouco me encontraba ben, mas por fago calquera cousa. Non, é igual, estou ben. Imos dar unha volta. Imos. Hostias, esa non é Cris. E non parece ben, pero eu flipo. Que opinas do que pasou? Parece que oculta algo. Cola, que teñamos un capaz de pensar. Eu creo que temos que falar con Alba. Bueno, xa veremos. Mañá falamos con Alba. Crees que están enfadadas conmigo? Non sei, pode ser. É que, como lles mentín, teño que ir falar con eles. Si, será mellor. Entón, Alba, que pensas? Non sei, hai que falar a ver que está pasando. Eu alucino con que nos pinta, non esperaba isto dela. Mira de quen ven por ali. Que rápido te recuperaste, Santero. Por que o dis? Cando estabas no feliz do parque. Alba, ti non dis nada. É o mellor que logo. Vimos cousas moi raras, ti xa non se enteras. Non é o que parece. Sí, xa. Como te foi con elas? Pois bastante mal. Saben que lles mentí. Non te preocupes, te rogar a cara. Xa, pero como fago para explicarme todo? Mira, aí está Alba, vai falar con ela. Alba! Que? Podo falar contigo? Non hai nada que falar. Polo menos coisa. A ver, di, espera, xa falo eu. Tes unha nova amiga, pasas de nós e a saber a que andas. Creo que te está pasando. Foi falar. A mí non me fales así. Eu falo que non me dá. Mira, eu paso. Hola, rapazas, teño que falar con vos. Sí, non te moito que contar. Sí, xa sei que estes días estou moi distante, pero é que estivo ca rapaza nova tamén. E por iso nos deixas estiradas todo este tempo. É que eu vin a soa, entonces fun facerlle compañía. Ademais, vendo que dixaste o primeiro día non me fixe nada porque non quería feliz. Vale, e iso que da que como nos levar por un mal camino? E logo que pensas que é? Pois non sei, pero é todo moi sospeitoso. Non é nada raro, É unha especie no do seu país que lle dan moi roto aos guisos. Anda,
Que fallo? Que estábamos con el... Vale, e iso de os tirados? É que tuvo problemas familiares. Necesitaba falar con alguén. O problema é que agora teño que falar con Alba. Se me deixa, claro. Non te preocupes, vale, será Raquel. Mirade, por aí ven Raquel. Hola. Hola. Mira, Raquel, estas son Antía, Silvia e Nerea. Yo me tengo que conoceros. Yo te paraba de hablar de vos. Alba, foi todo un malentendido. Entón, que carallo foi o que pasou? Isto foi o que pasou. Vine a falar con alguén. Que pasou? Pois, onte a miña avó morreu. Estaba unha pegada aérea, teño moito caro. Sí. Como correu? Miña nai foi onte pelo hospital e tras estar ali unhas horas a miña avó pegou o corazón. Os médicos deron facer de todo, pero se da tarde. Non pasa nada. Todo se que nada. Ostras, a que horas son as rapazas? Pois sí. Sí, veña, vamos. Sinto moito haber desconfiado de ti, pero... Tranquila, a nosa amizade non vai acabar por esa tontería.